Bo día. Bo día, benvidos a todos e a todas a este pleno de Constitución da nova Corporación Municipal. Os concelleiros e concelleiras que estamos aquí somos concelleiros electos, estamos no que ten que ver con esta alcaldesa en funcións e, por lo tanto, para seguir co protocolo, coa liturxia e coa normativa establecida para a elección, para a toma de posesión e para a elección, neste caso, de alcaldesa necesariamente, vamos a constituir a mesa de idade que está formada polo concelleiro de máis idade e polo concelleiro máis novo. Por lo tanto, Samuel e José Daniel, por favor, tomade posesión da presidencia desta mesa para pasar a constituir esta corporación municipal. Moitas gracias. Vamos a proceder á comprobación das credenciales presentadas por todos os concelleiros. Hai un acta de proclamación da Xunta Electoral de Zona en que recolle os concelleiros que son María Cristina Cid Fernández, Bernardo Varela López, María Elena Suárez Estévez, Iago Santás López, María López Rodríguez, Alberto Conde Rodríguez, María Isabel Poisa Rey, Samuel Conde Conde, Olga Quintana de Besa, Luz do Porto Real, José Daniel Rodicio Pérez, María del Carmen Pérez González, Zaida Auxiliadora Rodríguez Camba. As credenciales, en orden en que están aquí: Eva María Martínez Gallego, reconoce da credencial de María Cristina Cid Fernández, tamén a credencial de Bernardo Varela López, credencial de María Elena Suárez Estévez, credencial de Iago Santás López, credencial de María López Rodríguez, credencial de Alberto Conde Rodríguez, credencial de María Isabel Poisa Rey, credencial de Samuel Conde Conde, credencial de Olga Quintana de Besa, credencial de Luz do Porto Real, credencial de José Daniel Rodicio Pérez, credencial de María del Carmen Pérez González e credencial de Zaida Auxiliadora Rodríguez Camba. A continuación vamos a proceder ao xuramento de cada un dos concelleiros. Eu vou expresar a fórmula do xuramento e a continuación xuran o prometen cada un dos concelleiros. Xurades ou prometedes pola vosa conciencia e honra cumplir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro ou concelleira con lealdade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? María Cristina Cid Fernández. Sí, prometo. Samuel Conde Conde. Sí, prometo. Alberto Conde Rodríguez. Sí, prometo. Luz do Porto Real. Sí, juro. María López Rodríguez. Sí, prometo. María del Carmen Pérez González. Sí, juro. María Isabel Poisa Rey. Sí, prometo. Olga Quintana de Besa. Sí, prometo. José Daniel Rodicio Pérez. Sí, prometo. Zaida Auxiliadora Rodríguez Camba. Sí, prometo. Iago Santás López. Sí, prometo. María Elena Suárez Estévez. Sí, prometo. Bernardo Varela López. Sí, prometo.
O seguinte paso é a elección de alcalde que se vai a facer en urna. Entonces, hai aceptación de que sea en urna. Entonces, os candidatos necesariamente son os cabezas de lista dos tres grupos políticos que se presentaron, son María Cristina Cid Fernández, Luz do Porto Real, Zaida Auxiliadora Rodríguez Camba. Bueno, a continuación vou a chamar por orden alfabético a cada un dos concelleiros para que vayan depositando unha urna os votos. María Cristina Cid Fernández. Votó Samuel Conde Conde. Vota Alberto Conde Rodríguez. Vota Luz do Porto Real. Vota María López Rodríguez. Vota María del Carmen Pérez González. Vota María Isabel Coixa Rey. Vota Olga Quintana Teresa. Vota José Daniel Rodicio Pérez. Vota Zaida Auxiliadora Rodríguez Camba. Vota Iago Santás López. Vota María Elena Suárez Estevez. Vota Bernardo Varela López. Vota. A continuación vamos a proceder ao reconto dos votos. Cristina Cid. María Cristina Cid.
Cristina Cid. Blanco. Luz do Porto. María Cristina Cid. María Cristina Cid. Luz do Porto. María Cristina Cid. Luz do Porto. María Cristina Cid. María Cristina Cid. María Cristina Cid. O resultado da votación son doña María Cristina Cid Fernández, 9 votos, Luz do Porto Real, 3 votos, María Zaida Auxiliadora Rodríguez Camba, ningún voto, votos en blanco, 1. Obtén a maioría absoluta doña María Cristina Cid Fernández. A continuación, para proceder á posesión da alcaldesa, procedese ao xuramento. Entón, leo o procedimento. Xura ou promete vostede, pola súa conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de alcalde, con lealdade ao rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Si, prometo. E prometo, sobre todo, traballar na loita e na defensa de todos os intereses da Allariz e da súa veciñanza. Queda proclamada alcaldesa de Allariz, dona María Cristina Cid Fernández. Bos días a todas e a todos. Quero, en primeiro lugar, agradecer a presencia de todas as persoas que estades aquí e tamén agradecer a todas aquelas persoas que non puderon estar e que estes días, a través do WhatsApp, a través de teléfono, a través ou persoalmente, pois teñen manifestado o seu apoio, os seus parabéns e a súa felicitación. Quero agradecelo non só no meu nome, sino no nome de todos os compañeiros e compañeiras da corporación, que de seguro
de seguro, as 13 persoas que estamos aquí, nos desexan todos os veciños e veciñas de Allariz os maiores dos éxitos, porque sabemos e somos conscientes de que todos os éxitos, tanto do goberno como do traballo da oposición, van a facer posible que teñamos un Allariz mellor, van a facer posible que sigamos avanzando nos 4 anos que temos por adiante. Permitideme que, en primeiro lugar, dé os parabéns a todas as persoas que compoñen esta nova corporación para o período 2019-2023. Algúns xa somos caras coñecidas, xa nos coñecemos de outros mandatos, e a todos e cada un, pois como non pode ser de outra forma, e repetindo o que decía antes, desexolle o maior dos éxitos, cada un deles, na labor que os veciños e as veciñas de Allariz nos encomendaron en estas eleccións. Quería, en primeiro lugar, dirixirme á oposición e decirlle que son consciente de que o Allariz que temos, o Allariz no que todos e todas vivimos, é un Allariz plural, é un Allariz diverso, é un Allariz no que de seguro, si traballamos conjuntamente con lealtade a esta casa e procurando sempre encontrarnos nun punto no creo que non vai a ser difícil facelo, que a favor dos intereses de Allariz, seguro que será posible durante estes 4 anos chegar a acordos que beneficien a totalidade das persoas que aquí residimos. E, por lo tanto, quero tenderlle a man tanto ao Grupo Partido Popular como ao Grupo Socialista para que isto sexa posible así en estes vindeiros 4 anos. Aos meus compañeiros e compañeiras do Grupo de Goberno, pois con todo o cariño, quero decirlle que, bueno, pois temos dentro do Grupo de Goberno 3 compañeiros e compañeiras novas, as que será necesario, bueno, pois por o día en primeiro lugar, pero despois tamén desexarlle o mellor dos traballos. Vindes a unha casa, a esta casa e a este Grupo de Goberno que se ten convertido tradicionalmente nos últimos anos en algo máis que un grupo de goberno, que se ten convertido nunha familia. Ora vas a pasar a formar parte desa familia e María, Samu e Iago. Quero agradecervos ese paso adiante, quero agradecervos ese compromiso con Allariz e quero agradecervos tamén que dende a vosa experiencia, dende o voso compromiso e dende o voso traballo sexamos capaces de ir incorporando a este labor necesario, a esta labor tan necesaria como é o do traballo público, do goberno do público, pois persoas tan valiosas como a vos. Creo que hasta en eso Allariz é diferente, hasta en eso Allariz é un referente e un feito diferencial no que ten que ver con esa participación de veciños e veciñas na actividade municipal. E quería decirvos a todas as persoas que estades aquí que estamos nun día especial. Efectivamente, hoxe comeza unha nova etapa. Comeza unha etapa, un novo período, un novo mandato para estes 4 anos e coincide este comenzo desta nova etapa co comenzo de algo importantísimo para nós que é a Festa do Boi. Coincide que efectivamente é así, comeza esta nova etapa cun comenzo de festas e dun boi que tanto simboliza para todas as persoas que aquí residimos. O boi simbolizou a regeneración de Allariz, o boi simbolizou a loita por os dos veciños e das veciños de Allariz por recuperar as súas tradicións, por recuperar a súa historia, por recuperar aquilo que é polo en valor e de aí ter un proxecto, unha actividade, unha calidade de vida da que nos podamos sentir orgullosa. O boi simboliza todo isto e coincide, aínda que non intencionadamente, porque non é un día que teñamos facultade nós de señalar para a constitución da corporación, coincide con un día tan sinalado como este. E, por lo tanto, bueno, pues unha bonita coincidencia, salvo como pode ser para o Concelleiro de Medio Ambiente ou para o presidente da Asociación Sandra Arzúa, que xa tiveron que facer os seus traballos antes de poder vir a tomar posesión aquí para que todo este listo en San Salvador para cando cheguemos ahora a disfrutar desa primeira programación da festa. Tanto significa o boi para Allariz que incluso, como en outros casos posiblemente tería sido, non? Aquí é o boi que condiciona o pleno municipal, incluso a constitución do pleno municipal aquí ven condicionado polo boi e por eso, bueno, pues tuvemos un pleno
así madrugador. Quería decirvos tamén que dentro duns días, o 21 de xuño, vai a cumplirse un ano no que tuven a honra de sustituir a Paco García ao fronte da alcaldía de Allariz. Vai a facer casi un ano desa data e en ese pleno expresábamos o compromiso para seguir adiante con un proxecto como que tiñamos levado durante estes anos. Expresábamos tamén o compromiso con Allariz e solo con Allariz. Por a miña parte, eu explicaba en aquel momento que non tiña máis expectativa política ca do Concello de Allariz, non tiña máis expectativa que servir os intereses deste Concello e os intereses da cidadanía de Allariz, e que, por lo tanto, quero reiterar agora, como fixen o día 21 de xuño, ese compromiso co Concello e ese compromiso cos intereses das veciñas e dos veciños. Temos nas nosas mans un proxecto do que se sinte moita xente orgullosa, do que nos sentimos non só orgullosos e orgullosas as persoas que vivimos aquí ou que somos daqui, sino un proxecto do que se sinte orgulloso incluso aquelas persoas que sin ser de Allariz e sin vivir daqui teñen expresado moitas veces con orgullo e outras con sana envidia os seus parabéns cando alguén menciona o nome de Allariz fora do noso termo municipal. É a nosa intención que todos e todas podades seguir estando orgullosas deste Allariz que construímos entre todos. E por eso, que nós que somos moi dados aos símbolos, e que por eso tamén nunca utilizamos o bastón de mando como símbolo nunha toma de posesión, nos permitades que utilicemos en esta ocasión como símbolo, en primeiro lugar, o pano do boi, que acabamos de colocar, e en segundo lugar, como símbolo dese goberno colectivo que facemos aquí entre as persoas que temos responsabilidade no Concello, pero tamén entre todos os que estades residindo aquí e os que estades traballando tamén en as diferentes áreas, nos diferentes colectivos e nos diferentes movimentos que hai en Allariz dese traballo colectivo. Eso simboliza moi ben tamén esta fotografía e por eso escollimos esta fotografía entre os diferentes agasallos que estes días nos viñeron a facer, que é unha fotografía de toda a familia do baloncesto que dice por facer o posible, grazas. Isto simboliza ese goberno colectivo que temos en Allariz, que temos entre todos e, por tanto, eu creo que é un bo exemplo desa forma de gobernar, desa forma de xestionar un concello que nos ten caracterizado. En Allariz demostrouse que é posible transformar a realidade local, demostrouse que é posible, con proxecto, con equipa e con ideas claras, cambiar a realidade a que parecía que nos víamos abocados cando este proxecto inicia. Un proxecto que se ten caracterizado sempre por non ser cortoplacistas, que se ten caracterizado sempre por pensar no medio e no longo plazo, e, por lo tanto, escapar de estrategias electoralistas pensando en esa estrategia, como decía, a longo plazo, que tan bo rendimento e tan bons frutos ten dado en Allariz. Esta realidade transformase tamén, como decía, cunha equipa. Unha equipa é a que tendes ahora aquí en esta mesa, é esta corporación municipal, pero non só esta equipa. Esta equipa tamén está composta por todos e cada un dos traballadores e traballadoras da corporación municipal que tanto teñen dado a este concello, que tanto teñen dado a estos veciños e veciñas e aos que tanto debemos agradecer a súa entrega, a súa dedicación e o seu traballo. E para eles, un saúdo agarimoso, un abrazo forte, e nos seguintes días empezará esa nova etapa con algúns concelleiros ao frente deles e que permitirá tamén volver a repensar moitas das actuacións para buscar sempre a mellora e a mellor efectividade posible. E decía tamén que esa transformación consíguese con ideas claras. Ideas claras eu creo que son as que tivo sempre este proxecto dende que se iniciou, alá vai a facer casi 30 anos xa, non? Pronto, en uns meses, cumpliránse esos 30 anos. Un traballo que tiña claro desde o seu inicio que as liñas estratégicas que debía de seguir Allariz eran aproveitar a súa situación xeográfica en proveito noso, con dotación de equipamentos e dotación de servicios, un proxecto que tiña claro tamén que outra das súas liñas fundamentales iba a ser dotar a Allariz dunha calidade de vida o suficientemente importante como para competir coa capitalidade. Sabíamos tamén que dentro desas liñas estratégicas
era importante que puxéramos en valor a nosa historia e o noso patrimonio para crear riqueza a través dun proxecto turístico, do sector comercial ou do sector empresarial. Sabíamos tamén e creíamos e firmemente apoiábamos en aquel momento que cualquier proxecto de desenvolvemento non podía olvidarse dese 70% da superficie alaricana que son superficies agrarias e forestais en estado de abandono en aquel momento e que costou moito e sigue costando moito por a producir e por en valor. Esa é unha gran liña estratégica que guiou a nosa acción do goberno durante estes anos e que vai a ser fundamental en estes 4 anos que siguen agora. Quería decirvos tamén que non podemos pararnos. Eu creo que aquela máxima que dice aos aficionados ao fútbol que cando xogas a empatar normalmente perdes, non? Por lo tanto, Allariz non pode permitirse a complacencia, non pode convertirse, non pode consentir regodearse nos éxitos alcanzados e ten que xugar o ataque. E, como temos un adestrador, ademais, que nos dará todas as indicacións necesarias para facelo, é verdad que debemos xogar o ataque. Debemos xogar o ataque asumindo novos retos moi importantes e moi complexos de conseguir nestes anos. Temos un problema de despoboamento do medio rural e para iso tamén terá que este Concello aportar o seu grano de area para intentar frear esa situación, para intentar asentar poboación no rural e intentar asentar actividade económica no rural. Temos retos tamén que nos van a obligar a crear ese banco de iniciativas agrarias, retos que nos van a obligar tamén a pôr en marcha ese servicio de terras ociosas, retos tamén que van ir na liña de incorporar criterios de economía circular a todas as nosas actuacións, asumir tamén que debemos prepararnos para asumir os novos retos do comercio, que nos ven encima un mundo cambiante no que ten que ver coa actividade comercial e que, por lo tanto, aí debemos estar dirixentes tamén para actuar. Sabemos que debemos tamén continuar con proxectos que poñan en valor o noso patrimonio e, por lo tanto, o noso activo e o noso valor turístico, como son as excavacións de Santa Mariña e de San Salvador. Por certo, se teremos oportunidade de disfrutar ali no Santar de San Salvador tamén desas actuacións e desas excavacións. Sabemos que debemos seguir implementando novos servicios e nova rede de equipamentos para as persoas que residimos aquí e nomeadamente para a población infantil. Eso ten moito que ver con os servicios e con unha forma non só de entender o goberno, sino de entender tamén, incluso desde os máis cativos, o que ten que ver coa xestión pública, ca toma de decisión sobre os espacios comuns, sobre aquilo que habitamos entre todas e entre todas. Sabemos que debemos facer melloras no que ten que ver coa mobilidade, no que ten que ver coas rutas escolares, cos camiños escolares, que debemos constituir tamén ese Consello da Mocidade unha vez que xa está constituído ese Consello de nenos e nenas. Sabemos que debemos traballar tamén para conseguir esa dotación de auditorio e de multiuso, non só para a Banda Unión Musical de Allariz, sino tamén para as nosas escolas culturais e musicais. Sabemos que debemos facer un traballo importante para recuperar o transporte público do que gozábamos antes e sabemos, por ir remontando con algunhas das retos que nos vamos a ter que plantexar este ano, e sabemos que debemos continuar coas importantes liñas en política de igualdade que levamos executado durante estes anos. Eu creo que esta corporación que vedes agora, no que de 13 membros desta corporación, 8 somos mulleres, non é casual. Eu creo que se debe moito non só o paso adiante que moitas mulleres temos dado para dedicarnos tamén á vida pública, ao traballo a favor da vida pública e da xestión pública, sino que ten moito que ver tamén coas políticas de igualdade que se levan executado durante estes anos e que teñen feito deste Concello un Concello tremendamente feminista en números, porque somos maioría na corporación, somos maioría no grupo de goberno, somos maioría na plantilla municipal, pero sobre todo nos feitos, sobre todo nas políticas que dende o Concello se executan. E iso debe guiar tamén o noso traballo durante estes anos, consciente de que o reto está nas novas xeracións, na educación dos nenos e nenas das novas xeracións e na atención á violencia de xénero. En definitiva,
seguir avanzando e seguir traballando para que todos e todas vos sintades orgullosas deste Concello que temos. Eu quería rematar este discurso para que podamos disfrutar desta programación da Festa do Boi con unhas palabras que nos dirixía Manuel Rivas estos días atrás, que visitaba Allariz por un motivo que eu creo que é un orgullo para todos e para todas nós. Sabedes que hai 21 anos rodouse en Allariz a Lingua das Bolboretas. Posiblemente, se nos deran a escoller a maioría de nós a película que nos gustaría que fora rodada en Allariz, non escolleríamos outra diferente coa Lingua das Bolboretas. Tuvemos a sorte de que efectivamente esa rodaxe nos permitiu non só que unha película tan magnífica como esa se rodara en Allariz, sino que pudiéramos vivir un verán de cine, non? Un verán de cine que estamos repetindo e que vamos a volver a vivir, e empezamos xa en maio a facelo en ese maravilloso Festival Internacional de Xardíns que este ano, sabedes, ten a temática de xardíns de cine. En esos xardíns de cine que están o IES de Allariz, o Instituto de Allariz, realizou ali un magnífico xardín, un xardín espléndido. Aqueles que ainda non fustes, invito-vos a que vayades a visitalo, que rememora precisamente esa rodaxe, esa película A Lingua das Bolboretas. Unha xardín fantástica, non só porque está realizada polo IES, polos rapaces e polas rapazas e por toda a equipa do IES, senón porque está inspirada en esa película tan importante para todas e para todas nós, que deu lugar a que Manolo Rivas, cando o viu, pronunciara esa frase que nos chegou a todos o corazón, que decía: agora sei o que é a primavera. Decía tamén, e nos recordaba, e vou a lelo, porque eu creo que tomei nota para rematar xa e decirvos destas palabras textuales que el pronunciou nesa Casa de Cultura, e dixo: a terra dá voltas e voltas, e creo que algunhas veces apóyase nun punto para descansar, e esos puntos son especiais. Un deles é Allariz. Moitas gracias, e nun día como hoxe non podía faltar Viva o Boi! Viva!